E miren con atención estas imaxes. O que están a ver é a nova mascota dun equipo de fútbol de Arteixo. Os xogadores dos Suevos Club de Fútbol levan tempo recibindo a visita dun raposo en todos os seus adestramentos. Os martes e os xoves aparece por ali e xa o bautizaron como Suevi. Non lle dan comida nin nada para traelo, simplemente queres facerlle unha visita. Dende o equipo creen que está cos seus cachorros pola zona, por iso sempre aparece por ali cando están eles adestrando. A nos pareceunos unha historia maravillosa, Adri, e por iso queremos falar cun dos xogadores deste clube de fútbol. Carlos, boas tardes. Hola, boas tardes. Que tal? Unha pregunta, como comezou esta historia, esta amizade co raposo? Cando comezou a visitaros? Bueno, esta é unha raposiña que nos leva visitando aproximadamente 3 ou 4 semanas. Os 2 días que entrenamos, a beira da noite, pois aparece por aquí, pois corre cos xogadores polo campo, acércase bastante a nós, acompáñasenos na zona onde temos o ambigú. Pois é algo curioso. Carlos, e sabedes como se lle deu a Suevi por ir por aí a visitarvos? Igual gustalle o fútbol. Mellor ese areira, Pois parece ser que non é a primeira vez, porque xa fai aproximadamente... Hai algún artigo de prensa, uns 20 anos, pois tamén houve un caso parecido, que incluso viñeran aquí varios medios de prensa a gravalo e falaban, bueno, xeron o chiste de que era o zorro de Arteixo e que era o raposo. E agora, pois eso, levamos 3 ou 4 semanas que tamén ven con nós. Gustalle trotar un pouco cos xogadores, está por aquí con nós. Non será a reencarnación de Arsenio, todo pode ser. Raposo, Bueno, claro. ojalá. Pode ser. Pois entón, tedes que poñela a adestrar o equipo, a Suevi. Estamos intentando, xa se vai acercando cada vez un pouco máis. Sí. E quen lle puxo o nome de Suevi, Carlos? Bueno, pusemos aquí os rapaces, os xogadores, entre eles, pues, tenemos a coña de ser a mascota do club e puseronlle o nombre de Suevi. Carlos, e sendo a mascota do club, tamén se podía mirar de integralo, eu que sei, no escudo, por exemplo. Pois sí. Cambiar a imaxe corporativa do equipo e incluir a Suevi. Bueno, eso iráse vendo. A ver o tempo que dura con nós tamén. Deu vos sorte ou non vos deu A ver sorte? se gana o puesto, tense que ganar o puesto, como a todos os xogadores. Como os xogadores, claro. Pero desde que Sí. vai, deu vos sorte ou non vos deu sorte, Carlos? Bueno, sí, estamos gañando, non hai problema. Como vai a cousa? Estás Canta portando claro, ben, Carlos, por eso. canta claro. Como ides? Como está o Ben, equipo? imos de segundos da clasificación, Moi ben. imos de segundos da clasificación de terceira regional. E ela que fai cando vos ve xogar? Corre detrás da pelota? É un pouco máis a verdade prudente? que sí, corre detrás da pelota, gustalle ir a mover os conos estes que se poñen no chan para os xogadores e tal, gustalle xogar con eles, se ve algunha rede dos balóns tamén gustalle xogar con ela. A verdade que o que nos chama moita atención é que non nos escapa. Non vos ten medo e quizáis algún de vos pode roubarlle o posto, Carlos. Tedes que estar finos aí porque eu vexo moi solta. Teñen que andar con cuidado, sí. Sí, non, porque é certo que estes animais, eu tampouco é que eu sexa experta en raposos, nin teña visto moitos, pero é certo que son bastante pois udizos, non son moito de interactuar coa xente. Non lle gusta a xente, normalmente non lle gusta a xente. Bueno, aquí... chama moita atención vela aí tan contenta no campo, ali xogando. Chama atención, Carlos, digo. Sí, é raro que se acerquen. Aquí, como non é a primeira vez, xa te digo, xa nos pasou fai anos, tamén ali no medio do pueblo hai unha que se acerca bastante ao bar que hai, entonces non desconocemos o porqué. Sei que son cachorros, non sei porque están desorientados, pero bueno, sí que se deixan acercar e non soen escapar cando te ven. Porque, como dicimos, non lle dades de comer, non? Non é que... No. Vai aí xantar, almorzar, non? Confirmamos. No. Pois, Carlos, que siga dando tanta sorte, Suevi, e que quededes Perfecto. primeiros. Moitas Aí esperemos. grazas. Pois moitísimas gracias. A ti.